O deputado do BNG no Congreso, Néstor Rego, participou na sesión de control ao Goberno para reclamar o rexeitamento por parte do Executivo da inclusión do proxecto da mina de Doade na listaxe de materias primas críticas da Unión Europea por non contar cunha avaliación técnica e ambiental previa ante o seu impacto. Na súa intervención, Rego destacou que a mina xa contou cun intento de apertura no ano 2020 que foi frustrado pola denegación da autorización administrativa após un informe negativo da Confederación Hidrográfica Miño-Sil. O deputado do BNG alerta que o proxecto reaparece agora vinculado ao programa Rearme Europa, pois o litio é un mineral fundamental na tecnoloxía militar, utilizado tanto en equipamentos como directamente en armamento. Desde a nosa perspectiva, o proxecto da mina de Doade non se xustifica nin do punto de vista ambiental, nin do punto de vista da súa utilización para fins armamentistas e para cumprir co mandado da OTAN de incremento do gasto en defensa e investimento na industria militar á custa do investimento en políticas sociais e de mellora dos servizos públicos. Insírese ademais nun esquema de expolio da Galiza por parte de grandes empresas que non deixan ningún beneficio no país, mais si todas as consecuencias negativas. E o exemplo, poñamos por caso da mina de Touropino, un proxecto que será rexeitado precisamente este domingo na illa de Arousa. Reclamámoslle, polo tanto, que rexeite este proxecto de Doade.